moi boas. Xa estamos cantando, fuximos máis apurados. Estamos en Lestrove, concello de Dodro. Imos participar na carreira pedestre de Lestrove. Primeira vez que estou nesta carreira a concello, así que non sei moi ben o que me vou atopar. Sei o que poñía no reglamento, son 2 voltas, 10 km. O objetivo é disfrutar. Será a última prova antes do campeonato de media maratón. Que ganas lle teño, a ver se conseguimos mellorar a marca. Pues ya empezamos ben, que na salida olvidei de darlle ao reloj, así que vou sobre 500 ou 600 metros por detrás do que tiña que ir. Esta subida na segunda volta vai chegar bien. Esta parte sí que non contaba con ela. Estamos correndo por dentro do Pazo de Lestrove. Muy bonito todo. Debemos estar en el kilómetro 6 ahora mismo. Sufrir. El quedar sobre 2 kilómetros. Agua, agüita.
vedes esa montaña de aí do fondo, Monte Meda. Hai un mes e algo por ese cortafuegos baixaba a rebolos, e xusto detrás están os eólicos polos que subín pedindo a hora. Pois ata aquí o que foi a carreira del Strobe. En canto ao meu resultado, acabei 18º e 7º da categoría, con un tempo de 38,17 minutos, que non está nada mal por facer 18 km 2 días antes. O percorrido ten unha subida algo dura, pero polo resto vaise levando ben. A parte máis bonita, sin duda, o tramo polo Pazo del Strobe. En canto a organización, ben, voluntarios nos cruces, avituallamento intermedio e avituallamento final moi completo, como se ve no vídeo, o servicio de guardarroupas, as duchas algo lonxe, a 1 km da meta, e para aparcar tamén algo complicado, xa que non había moito sitio. E de agasallo deronnos esta camiseta técnica, e recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.